Armadores de cerco reclaman mudar a xestión do xurelo para recuperar o recurso e que non se recorte a cantidade a repartir para o vindeiro ano. O cerco galego e da comarca afronta o fin do verán coa incerteza de canto tempo máis poderá capturar sardiña. Isto afecta sobre todo aos barcos de menor tamaño, xa que os grandes poden moverse con máis facilidade por todo o caladoiro. Parte dos armadores opóñense á actual xestión que hai de algunhas pesqueiras, como o Bocarte ou o Xurelo. É unha ruína para o sector, para unha parte, porque a outra anda desde Francia a Portugal. Desde Francia a Portugal. Os barcos aí van para un lado e para outro, para un lado e para outro, pescando o que queren. Pescando o que lle sale da gana. Vamos a dicir outra cousa. Ahora están pescando na Coruña. Estáse pescando xurelos. Xurelos. Na zona octava C. Vense facer a parada a novena A. A novena A. Que nos están fastidiando xurelos. Lamenta que de seguir así rebaixarase un 60% o cupo fixado para a novena A desta especie. Se aparecen aquí, non poderemos pescar xurelos. O sea, que se van a quedar, xa se acaba o cupo, E se collen tamén, van para o mar, collen xurelas ou anchoas aquí, na zona novena A, e resulta que se vai a facer a parada ao revés, a octava C, o que ten cuota. Que medidas se toman na pesca? Que medidas se están tomando na pesca? Isto é un verdadeiro desastre. E apuntou que esta problemática ven derivada de Madrid, pero tamén dos representantes do goberno galego. Teñen que tomar medidas, saber o que está pasando no mar, escoitar un pouco máis, non permitir todo canto lle sala de gana ás OPs, porque eles están cas OPs. E aquí a MSC son as cofradías, que son as que están respetando para todos igual, grandes e pequenos, e están as querendo votar, aparte de votar a flota mediana do medio para baixo á ruína, estas asociacións de produtores, van a votar tamén as cofradías. Para evitalo, urxe diálogo e cambios para ter mellores xestión das pesqueiras, cuidar o recurso e garantir o futuro das embarcacións e da pesca.